Teatro dos Gazafellos leva a Boiro a obra Acuario. Actuación para público familiar desenvolvese na Casa de Cultura Ramón Martínez López o venres día 25 ás 8. Está orientada para maiores de 5 anos e organizada pola Concellería de Cultura do Concello da Pobra e Agadiz. Acuario é teatro baseado no libro de poemas de María Canosa, que leva o mesmo título. Seu obxectivo é que a xente miúda da casa se achegue á poesía en lingua galega, á vez que aprende os nomes dos peixes e descobre a riqueza biolóxica do noso litoral. Esta noite, ao remate do informativo, ofrecemos unha nova edición do programa Ágora, no que Pastor Rodríguez entrevista o alcalde de Porto do Son, Luís Soujo. Quede connosco.